Madrid, un Coruxo que perdeu por 3-0 e moito tivo que ver Óscar recibir un gol no minuto 2 de partido. Este tanto por Omar Santana, ademais un gol moi bonito, o que marcou o xogador canario do filial do Atlético de Madrid. Está moi ben a combinación e está moi ben a definición. Sí, esa vaselina, aí ve a Fernando adiantado, un toque por riba, pegadiño ao traveseiro. E contra o final do primeiro tempo, o gol de Cidoncha. Recibes un gol prácticamente o principal o partido e o 2-0 case que no minuto, por riba do minuto 40. É impresión miña, Gustavo, o Cidoncha leva como miles de anos xogando no filial do Atlético. Non é... Ten algo que ver con él? Sí, sí. Pois non o sei. Seguramente, habrá que investigar. Miraremos. Porque é un apelido que relaciona co Atlético de Madrid. Sí. Aí estamos a ver oportunidades da segunda metade, tivo oportunidades o Coruxo, tamén é certo que o Atlético de Madrid tivo boas ocasións, esta igual foi a mellor do Coruxo para meterse no partido, e xa contra o final, este penalti de Iosu, penalti inocente, pero que... Innecesario. Que creo que non admite dúbida, e despois deste penalti chegaba o 3-0 marcado por Saúl.